que estamos, ¿eh? Moi boa. Hola, bo día. Don Suso. Como está Encantado. usted? Sí. Chamame porque tiña así un aparello, ¿no? É usted o técnico da rumba, non? Son Lalo Penelas, de Chapuza Lalo, viuda de Lalo Penelas, que chamo al lugar. Sí, No? chamei. Que me dixo Galloso que chamara a ti e dixenlle, vou ali de primeiro, vale? Ahora mesmo miramos, vou cerrar aquí que fai unha corriente que niña. Contame, acompaño-te, dime ti, que pasou? Onde estaba enfermo? Deixou de funcionar na rumba, non me vai. Esto, bicho, que te é problema. é A eso. ver, primeiro de nada, probache a enchufala, porque esto hai que enchufala para que funcione. Se só probache, non? Penso que sí. Vamos probar, primeiro sempre hai que cercionarse de que non hai un problema eléctrico. A ver se vai. Pues mira, quero encender. Quero encender, pero non anda. Date cuenta, a ver, vamos a poñer aquí. Va! Non quere andar, eh? Vai ser un problema de ganas. Isto é o mismo que me pasa a min, tampouco teño moita ansia. Mira ti, ves? Pues abriuse sin saber eu, eh? Pero pode meterse eso algo tamén. Isto, pues abriuse, fijarse, isto sí que é unha sorpresa que non sabía o que tiña isto aquí. Mira, ves? Aquí está a caixa da merda, vela? Caixa da merda, que parece que está todo correcto, non? Bueno, ten bastante polvo, eh? Isto para o que ten na casa, cubeta, que hai moita xente que non pegou pau na vida e non sabe que é a ferramenta todo isto. O Galloso, por exemplo. Galloso, ti bicho unha cubeta alguma vez na vida? En tu vida, verdad? Aí vai. Isto chamase filtro, porque filtra. E aquí está na merda, fíjate. Mira que pelo, non terá gato. No. E vamos a probar, agora que está vacía, vamos a probar aquí. Se quer ir ao mismo sitio, debería ter unha forma de entrar. Pues vamos a probar a ver si quer arrancar. Levanta así la tapa, pero a ver, vamos a probar aquí. Ven, ves cómo abre la boca, debe ser igual de fame también. Vente, ven, sí, plas, ya está. Vale, perfecto. Vamos a probar, esto parece que funciona bien. Y voy a probar a ver si hay un motor de arranque. ¿Vale? Sí. Normalmente está por esta zona, como a nosa. Un motor fuerte temos máis ao medio, entonces hai que buscarlo. Cada rumba, cada marca, ten o seu espacio para isto. A ver si non quer ir a primeira. Vou dar a piqueta esta, cuidado, seguridad. Tampoco lo quiere. Bueno, vamos a ver aquí contra la roda. Aí, si ves, parece que soltou aquí unha peza. Está seguro de que se arregla así, non? Sí, mira o polvo que tiña aquí nesta peza. Fíjate, eh? Alá. Vamos a ver esta roda. A roda pode ser tamén. A ver. Porque a veces, ves, ao meter ya para baixo, pois xa non molesta para cando queira camiñar, vale? Oi, saltou o couso. Metimos o filtro. E agora, poñémola no chan. E agora damos ya clic. Claro. E debería andar. Hai que deixala en reposo, vale? Un 24 horas, ou así, despois de estas operacións. Por lo menos. Hai que deixala en reposo. Non che dixen, Suso, pero eu tamén estudiei algo de cantería, eh? Algo de canteiro. Porque ti cantos anos levas? Vai para 25 anos. 25 anos. Igual que, bueno, Galloso leva 40 no lugar, por ejemplo, más que ti, ¿sabes? Galloso leva. Picando pedra todos los viernes, eh? Así, carallo. Ai, o lombo non che doi, ó. Podes pedir unha pedra? Hombre, claro, aquí tes, mira. Ok, Xa vou te che tiña dicir. lista. Eso xa estaba medio esculpida, polo que vexo, non? Sí, Xa que empezou. xa tiva... Mira aquí este, esta está la facendo agora, que está Sí, facendo? sí, E isto que é? Que significa isto? Ten un cuiño aquí ao aire, eh? Igual isto na tele non pode... Galloso, mételle aquí unhas piseles, eh? No, por diante non se ve nada. Non se ve, está tapado. tapado. Está tapado. Pois por detrás ten aquí o cu. Ten pouco cu tipo, eh? Tampouco é de cu grande, como a mí. Eu vou intentar facer tamén unha escultura dun cu aquí nesta pedra, a ver se me sale, vale? Vou picar un pouco e... Normalmente a pedra, sempre din os escultores que eu conoxo, a pedra ten a escultura dentro. É verdade isto ou non? Sí, é verdade. Ti varlle buscando, É verdade eso. pois voulle buscar. Vouche dar unhas gafas para que non te rompa. Esta non vale. Esta non vale. Non valen estas, Non, vaiche a Estas romper. son de, como se chama, bifocales, que me valeron 350 euros, Sí, pero non é porque non se vexan ben. É Bifocales, porque tanto te vixo a ti de longe é como a porque ti xa de pode romper. Colle mellor estas, Mellor- que estas son de plástico En serio? non se rompe. Moi ben. Moito mellor, estas son de protección. E vai, voulle tocar aquí contra a beira, espera, vou apoiar ben, que non che quero tirar este, eh?
Caramba. Salpica un pouco, Que ben lle das. Doulle bastante ben, verdad? Que ben lle Sempre das. me dicía o profesor da cantería, dicía, que ben lle das? Non faz unha mierda ben, pero dalle, pégate ben con ganas. Porque o chollo tamén ás veces o que é darlle con jana. Me cago. Caralla da vida, non? Xa me acordei eu porque deixei o da cantería, oíste? Bueno, Ás veces pasa. Galloso, teño que ir a urgencias, Vou ir aos centros de salud. Hai centros de salud aquí, verdad? Sí, sí, sí. Bueno, vamos a ir aos centros de salud e dentro dun pouco ya vimos. Quedou a rumba preparada, Sí. Vale, quedou limpa de pelos e a ver se quere traballar, porque a roda me tiña para dentro. Sí. Vamos aos centros de salud. Ai, Dios mío. Veña, Suso, gracias. Gracias, Me cago la vida, rompín un tío, me parece. Caramba, Levaste un golpe, Sí.